Entendi. Bueno, pois boa tarde. Imos dar a comenzo ao pleno ordinario correspondente ao mes de xaneiro. En primeiro lugar, saudar aos compañeros da corporación, tamén saudar a todo o mundo que nos teña vendo a través do medio telemático e saudar a xente que está aquí no salón de plenos. Boa tarde. Bueno, pois vamos a comenzar co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Se hai alguna cuestión? Hai. Bueno, pois entón, dá Manuel, cando quera. Moitas grazas, señor alcalde. O primeiro que queremos destacar é que estamos a aprobar unha acta do mes de abril do ano pasado, en febreiro deste ano. En segundo lugar, non estamos de acordo co que expresa ao final desta acta, non estamos para nada de acordo co que se está a expresar, xa que se produce nese pleno a intervención do tenente de alcalde, Ramiro Fernández, no que se fan unha serie de declaracións calumniosas cara ao voceiro do Grupo Municipal Popular, un acto insólito e impropio dunha persoa que ambicionaba ser alcalde de Burela. E digo ambicionaba porque parece ser que nin no seu propio partido queren para ese menester. Nunha carreira, nunha competición de 2, quedou de segundo. Na acta recóllese que vostede, señor Llano, nega a contestación ao voceiro do Grupo Municipal Popular por tratarse dun rogo. En este sentido, o Regulamento de Ordenación e Funcionamento é claro, no seu artigo 94.1. Quen se considere aludido por unha intervención poderá solicitar do alcalde que se conceda un turno por alusións que será breve e conciso. Non fai mención a que haxa que un impedimento por tratarse dun rogo. Non fai ninguna mención a iso. Nós queremos, señor Llano, dende o máximo respeto, que vostede fixo un uso totalmente sesgado e partidista da interpretación e non nos permiteu contestar por alusións, cando a outros membros de outras formacións políticas si lles permiteu contestar por alusións en numerosas ocasións ao longo deste mandato. Aos membros do Grupo Municipal Popular en ningunha ocasión se nos deu esa posibilidade, ningunha ocasión. Que os concelleiros socialistas se retraten nas súas declaracións non nos importa, mellor, que a xente vexa quen son. O que si non vemos acertado é o que se recolle na acta, como dixamos no seu momento. A palabra por alusións non é concedida polo señor alcalde por tratarse dun rogo. Creemos que eso leva a confusións. A palabra non se concedeu porque a vostede non lle deu a gana. Falando rápido. Non lle deu a gana. E creemos que esa expresión do final da acta debe ser corrigida para que non haxa lugar a confusións. Non hai ningunha irregularidade en solicitar o turno por alusións no momento dos rogos e das preguntas. Vostede negou o turno de palabra porque así o estimou oportuno. Mas noutras moitas ocasións. Pero queremos que esa redacción debe ser corrixida. Moitas gracias, señor alcalde. Home, parece ben que se sinta así tan molesto, como se fora aquelo unha cuestión de vida ou morte. Cando se está en rogos e preguntas, o que se fai a notar, non estamos en debate, ni moito menos, non había debate, non hai debate. Eu entendo que queira xa, estamos achegando ao mes de maio, bueno, que procure sacar un rendemento de todo aquilo que usted pode considerar que lle vai ir moi ben para posteriores actuacións. Pero realmente, nin sei, non me lembro porque foi no mes de abril, exactamente, se houve así, como hai moitas veces. Os plenos son dinámicos, os plenos teñen un pouco de todo, evidentemente. Se nos vamos a fixar tamén en tallucos de a ver se me molestou, non me molestou, mira, non me deixou facer isto, non me deixou facer aquilo, como se houbera aquí unha renuncia que usted pudera ter a palabra, pero non corresponde, nin en rogos, nin en preguntas, recuperar a palabra, porque non daríamos así unha cuestión eterna. O sea que non se sinta usted tan molesto, creo que todos poden ter a maño, miraremos na ata hasta que punto se pode facer unha ratificación ou non, e se hai unha cuestión que se pode facer, farase, pero realmente non creo que houvese ni siquiera intención, nin interés en molestar a ninguén. Realmente, pois, tampouco corresponde a verdad de abrir un debate nun apartado como son rogos e preguntas. O que se recolle son as palabras literais manifestadas nese momento polo señor alcalde. A literalidade do dito.
si se corresponde ou non, se correspondía ou non abrir turno de debate ou asuntos de discrepancias, non teño ningún problema en informar por escrito, simplemente. Pois entón xa quedamos así na cuestión. Algunha cousiña máis da ata? Bueno, o seguinte punto é o expediente 35-2023, un reconocemento extrajudicial de créditos. Señor secretario, cando queira. Procedo, como é habitual, a ler de forma resumida a parte dispositiva do ditame da Comisión Informativa de Economía e Facenda do pasado luns. Primeiro, aprobar o reconhecemento oficial de créditos polos gastos do anterior exercicio correspondentes a facturas e liquidacións que a continuación se relaciona, tanto un documento anexo, que teñen todas as condicións sobre a disposición, e o total ascende a 251.475 euros con 5 céntimos. Sigo. Bueno, Acabo. Segundo, aplicar con cargo vigente orçamento do Concello de Burela para o exercicio 2023 prorrogado 2022 e actualmente en vigor os correspondentes créditos con cargo ás aplicacións e bolsas de vinculación correspondentes. Terceiro, dar conta do presente acordo ao Servicio de Intervención e Tesourería, a efectos de que se proceda a súa contabilización e pagamento con cargo ás partidas orzamentarias sinaladas. moi ben, moitas gracias. Bueno, esta é unha cuestión que é casi de obrigado cumprimento o de que se trae todos os anos a aprobación de extrajudicial de créditos, porque evidentemente hai sempre circunstancias que así o obrigan. Unhas veces porque non entran suficiente a tempo, con tempo suficiente para ser aprobadas, outras porque se remataron os créditos que había proposto nas partidas, outras porque, bueno, chegaron tarde ou viñeron a destempo, e outras porque normalmente sempre hai unha justificación indicada. Este ano hai que dicir unha cuestión que creo que é moi importante, porque íbamos ben no dos pagos de todos os proveedores, bueno, todas as facturas, pero houve unha circunstancia que realmente condicionou todo o resto, que foi o coste da enerxía eléctrica. Xa aumentamos, sabendo o que pasara o ano pasado, no mes de xaneiro, pagamos case o doble do anterior mes de decembro, xa puxemos no orzamento unha cantidade que considerábamos suficiente para facerlle cargo a luz nese ano, no ano 22, pero non chegou, ni moito menos. Entonces xa houve que sacar para poder pagar a luz 170.000 euros de outras partidas. E claro, se sacan 170.000 euros de outras partidas, significa que esas outras partidas quedan mermadas, quedan con pouco caudal para poder pagarlas no seu momento. Así que entre o que condicionou a luz máis outras facturas que chegaron tarde, como son as derivadas dos consorcios, as derivadas da mancomunidade, derivadas de pagos que temos que efectuar. En total, temos o que é aproximadamente igual que trouxemos o ano pasado, uns 250.000 euros que debemos de traer aquí para pagar o aprobado e pagarlos o antes posible. Eso é así. Menos onde que vai a dinámica da aprobación extrajudicial de crédito, por tanto, don Mario, se quere intervir. Sí, moitas grazas, alcalde. Nós, na línea do anterior, é certo que é unha ferramenta esta que se utiliza bastante, de xeito bastante xeral nas administracións. Eu vai facer para 10 anos que estou nesta casa e todos os anos se utilizaron varias veces ese tipo de este instrumento para facer frente a esas facturas. É certo que nesta ocasión, se non me engaño, creo que casi todas ou casi todas son dos meses de novembro e decembro, que non entraron tarde, pero sí que é certo que nós podemos entender que non era fácil facer o presuposto, o orzamento acerca da corrente eléctrica debido á situación actual que se dá, sobre todo nos prezos da corrente eléctrica, pero sobre todo nas outras facturas, que non todas son de enerxía, sí que, como sempre, facendo noso tamén o explicado no informe de intervención, se fai un esforzo por intentar cumprir co orzamentado e non sobrepasar nas partidas o que se gasta, porque é certo que unha gran parte sobre a enerxía eléctrica, pero hai outras moitas facturas que non son debidas á enerxía eléctrica, que se van a pagar por sobrepasar a cantidad que viña orzamentada. Entón, eso facer fincapé en que se intente restringir ese gasto. E nada, nós, como sempre neste tipo de cousas, abstémonos, porque evidentemente son facturas que proveedores e empresas que teñen que cobrar, non nada máis. Moitas gracias. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Así que ían ben no pago a proveedores, Ben. Unha vez máis atopámonos cunha transferencia extrajudicial de crédito a principios de ano.
Algo que nos reiterados informes de intervención di que debe ser algo extraordinario, convértese en norma. Algo extraordinario convértese en norma. Ano tras ano, os diferentes interventores indican que é unha irregularidade manifesta deste goberno a ausencia da necesaria de contía orzamentaria para facer fronte ao pago das facturas do ano en curso e advirten das posibles responsabilidades legais derivadas dese incumprimento. Ano tras ano, a pesares de que vostedes, cunha parsimonia asombrosa, aproban os orzamentos en verán, cando deberían estar aprobados no primeiro trimestre de cada ano, eso sería o razonable, ano tras ano siguen errando o tiro e siguen tendo que coller cartos do presuposto deste ano para pagar facturas do ano pasado. E iso que só teñen que calcular os 6 últimos meses. En algúns casos, incluso en agosto, chegaron a aprobar o orzamento, tiñan que calcular 4 meses. Pero ano tras ano, hai que facer a transferencia extrajudicial de crédito. Nós entendemos que as facturas chegadas en decembro haxa que pagalas e que non van, ao mellor, en algún caso, ir axustadas no tempo. Pero hai cousas realmente sorprendentes. Fíxese. Vamos facer un pequeno repaso histórico do que son as aprobacións de extrajudiciais de crédito do goberno local socialista ao longo destes últimos 5 anos. No 2019, a primeira, porque houve anos que houve 2 e 3 aprobacións. A primeira foi de 77.000 euros. No ano 2020 foi de 87.500 euros. No ano 2021, duns cuantiosos 177.000 euros. Daquela lembro que lle botara a culpa á pandemia, que a xente traballaba dentro da casa, e que, bueno, houbera un pequeno desfase no tema de control da facturación. No ano 2022 xa nos disparamos aos 246.000 euros. Por aquel entón xa esgrimeu o que acaba de dicir agora, o tema do precio da enerxía eléctrica. Neste presente ano estamos en 251.500 euros aproximadamente. Ben, é curioso, destes 251.000 euros hai que aclararlle á xente que 170.000 euros son en facturas impagadas do ano pasado, porque non había suficiente, a previsión do goberno local non foi axeitada, e os restos, 80 e pico mil euros restantes, debense a consorcios, convenios, acordos que hai que están estipulados nos orzamentos. Pois ben, deses 170.000 euros, deses 170.000 euros, hai 66.000 euros, repito, 66.000 euros, que van a ser abonados irregularmente, fora de plazo. Os proveedores, como non sei se saben a xente que nos está a ver agora mesmo, que traballan para as administracións, unha vez rexistrada a factura, teñen un período máximo de cobro de 60 días. É dicir, as facturas que entraron do 1 de decembro en diante entrarán en plazo. Do 1 de decembro do ano pasado en diante entrarán en plazo. Poderán pagarse conforme ao que estipula a lei. Vale? As que foron rexistradas. Vale? As que entraron antes do 1 de decembro do ano pasado superan ese período máximo de 60 días. Estamos falando de 66.000 euros en facturas registradas antes do 1 de decembro. Proveedores, suministradores, xente que traballa para o Concello, autónomos, empresarios, aos que se lles vai pagar de forma irregular. Irregular. Vostede segue a esgrimir o tema do suba da enerxía. É certo que subeu a enerxía, os combustibles a enerxía, pero fíxese, o ano pasado, no remanente de crédito que se aprobou, os 246.000 euros, prácticamente a metade, 120.000 euros, foron destinados á enerxía, ao pago de enerxía. Neste ano, dos 251.000 euros e pico que van neste remanente, neste transferencia extrajudicial de crédito, o que se adica ao pago enerxético son 75.000 euros. 75.000 euros. É dicir, o desfase que hai no pago débese ao incremento do desfase na facturación. E a pregunta é, por que sucede isto? Se vostedes aproban os orzamentos no verán, xuño, xullo, agosto, a distancia para calcular que teñen vostedes é menor. Non é como se os aprobaran en xaneiro ou en febreiro, que sería o ideal. Sería o ideal.
Por que sucede isto? Terá algo que ver isto? Non sei, con que non hai un responsable de tesourería permanentemente no Concello. Que a persoa responsable de tesourería está prestando os seus servicios a distancia. Terá que ver con iso? Ou terá que ver con iso que o responsable de intervención só veña unha vez á semana ao Concello de Burela? Terá algo que ver con iso? Non o sei. Pero é extraño que un concello como o de Burela, coa cantidade de orzamento que manexa, non teña un responsable de intervención e de tesourería permanentemente no concello. É moi extraño. E é moi extraño que vostedes non foran capaces de resolver esta cuestión. É moi extraño. Polo demais, señor Llano, que quere que lle diga? Os empresarios, os autónomos, teñen que cobrar. Non teñen culpa de que vostedes non sexan capaces de calcular axeitadamente a desviación orzamentaria. Moitas grazas, señor alcalde. De nada, don Manuel. Primeira cuestión, nosotros nunca fixemos pagos irregulares. Nosotros sempre facemos os pagos que corresponden, pagos normais que hai que facer, irregulares ningún. Nos xuntamos con ninguén e lle damos uns cartos por detrás ou cosas así. Non, son todos pagos regulares. Vamos a ver, o que é o reconhecemento para calcular o tempo de pago é dunha vez que se aproba a factura, non unha vez que se trae a factura aquí, se mete por registro, non. Unha vez que se reconoce esa factura. Estamos de acordo con tal? Sí. Entonces, contan os días. Evidentemente, os prazos acortanse moitísimo. Que é culpa de que teñamos un interventor a tempo parcial ou que teñamos un tesorero que non está constantemente? Eso, teño que dicirlle que na maioría dos concellos da provincia hai moitísimo, que a todo o mundo nos pasa igual. Xa nos gustaría ter un interventor a tempo total ou un tesorero a tempo total, pero para eso están os organismos que suplen, como é a Diputación, que nos aporta un tesorero, unha intervención cando corresponde. Evidentemente, eso non retrasa nin adianta cousas. O que si retrasa é que queden en descoberto a mellor unha partida ou que non aparezcan as facturas hasta máis tarde, cosas dese estilo. Non creo que seña a culpa de ninguén. Esta é unha cuestión das aprobacións extrajudiciais. É unha cuestión que todos os concellos, porque é imposible que se resolva todo no ano natural de facer o balance da economía. É imposible. Por que? Porque sempre chegan cousas a tarde ou chegan o 31 de decembro ou un decembro cando xa non hai partida, cousas dese estilo. Esta é unha dinámica moi normal, moi normal. Non temos que inventarnos cousas a ver que un concello como o de Burela que está en intervención constante, xa nos gustaría, xa. Pero a cousa está como está. Entonces, hai que adaptarse e tocar decisións e tomar decisións cando corresponden a facer o mellor posible. É certo que a maioría do consumo de enerxía produciu un desfase enorme, houve que sacar de outras partidas, 170.000 euros, que non é pequena cousa. O consorcio da agua tamén veu de forma tardía, tamén é uns cartos que hai que ter aí. O consorcio tamén da igualdade con a cuestión das escolas infantís, que algo que pagaran unhas partidas tamén antes, as comunidades, etcétera. Bueno, total, que dunha maneira ou doutra está justificado todo, evidentemente, non é irregular para nada todo o que está facendo aquí. Evidentemente, a gran maioría das facturas son facturas ordinarias de pagos de todo tipo, de fungibles ou de arreglo de vehículos ou de, todo aquilo que é necesario de mercar para que o traballo no Concello se poda realizar da mellor maneira posible. Aquí traese a aprobación dunha maneira natural, dunha maneira justificada, todas as cuestións que temos que aprobar, e non é outra que facelo porque así nos corresponde. Xa saben que os informes dos técnicos fan moi ben lembrar. E, desde logo, o objetivo claro é de facer da mellor maneira posible para que non haxe que traer nunca. Pero eso, xa lle digo que non hai un solo concello no mundo, por menos en España, que non teña que levar as aprobacións de facturas no método extrajudicial. Bueno, pois entón, don Mario, se quere intervir don Manuel. Sí. Moitas grazas, señor alcalde. Así que non é culpa de ninguén. Gracias por non sorprendernos, Gracias por non sorprendernos. Non é culpa de ninguén. Ben, unha cousa é que haxa 70, 80.000, 50.000 euros en facturas impagadas
porque entran en decembro, eso é razoable. Pero $1/4 de millón, $1/4 de millón, se dice a presa. Un pouco máis e xa facemos un 10º da lotería. $1/4 de millón, Oia, que quere que lle diga? Que quere lle diga? O sea, que non... Xa nos imaginábamos que a culpa non sería de ninguén. Por favor, como iban a asumir a culpa de algo vostedes? Como vostedes non son os que gobernan. Quen goberna Burela? Quen é o grupo de goberno de Burela? Non é o grupo socialista? Quen é? Mire, supoño que tampouco é culpa de ninguén que non se contratara un tesoureiro ou un interventor. A xornada completa, os 5 días da semana. Os 5 días laborables. Supoño que non é culpa tampouco do goberno socialista. Así é moi complicado ter ao día as contas, señores e señoras do goberno socialista. Moi complicado. Por iso, temos aquí unha transferencia extrajudicial de créditos de máis de $1/4 de millón de euros. Cartos que, en lugar de gastalos neste ano, temos que gastalos no ano pasado. A pagar facturas do ano pasado. Fíxense, neste expediente, repito, reitero, as facturas rexistradas teñen 60 días de pago. Rexistradas. Se despois, porque vostedes poderían tardar medio ano en recoñecelas. As facturas rexistradas teñen 60 días de pago. 60 días. E insisto, hai 66.000 euros en facturas de antes do 1 de decembro. Fíxense, neste expediente aparecen facturas con data de emisión de decembro, sí, pero do ano 2021. 2021. Facturas emitidas en febreiro, marzo, xuño e setembro do ano 2022. Hainas en outubro tamén, é certo. De quen é a culpa de todo isto? De quen é a culpa de todo isto? De ninguén, acaba de dicir vostede. No expediente atopamos facturas pendentes de pago de moi diverso tipo. Facturas para produtos de panadería, para gastos de supermercados, para enterros, xa non se nos explicou por que era eso, para copias de chaves, ni máis ni menos que 430 euros en copias de chaves en novembro. Pero que fan? Cómenas. Que fan cos chaves? Ata hai facturas para pagar a análise de facturas. Hai facturas para pagarlle a xente para que analice as facturas. Non hai técnicos no Concello para analizar as facturas. Isto é de escándalo, de escándalo. Factúraselle a xente para que analice as facturas. Pero hai algunha que nos chama poderosamente a atención. Por exemplo, a compra de máis de 2.300 euros en sprays policiais de defensa. Máis de 2.300 euros en compra de sprays de defensa policiais. E chámonos a atención por varios motivos. Primeiro, a empresa a que se lle compra é unha empresa de Vilalba e resulta que a súa facturación principal é a decoración de interiores. Decoración de interiores. Cousa curiosa. O custe unitario dun spray é de, IVA incluído, é de 12,5 euros máis ou menos, segundo se nos indicou. Facendo conta, estamos a falar dunhos 180 sprays. O que se nos di dende o Departamento da Policía Local é que eles como moito gastan 1 ou 2 sprays ao ano, como moitísimo. O sea que con 20 sprays, con uns 250 euros, chegaríalles de venta para cubrir o gasto de todo ano. Insisto, non sabemos, non teñen constancia coas persoas coas que falamos desta compra, destes sprays. Non teñen constancia. O mellor os compraron para repartir por aí, non o sei. Eles non teñen constancia, Realmente isto é bastante extraño. Xa non só polo tipo de empresa, que seguramente se lle compra a esa empresa, aínda que se dedica á decoración de interiores, poda vendelo, seguramente, senón o tema dese gasto nesa cuantía de sprays. E de que os membros da Policía Local non teñan constancia desa compra, se son sprays para a defensa policial. Entón, isto é un simple exemplo, Poderíamos falar de máis facturas que teñen aí, pero isto é un simple exemplo que nos chamou bastante a atención. É moi posible que vostede teña unha explicación para isto. A verdade é que nos gustaría oíla. Pero, repito, nosotros, como en todas as ocasións, a pesares de que estamos en contra deste desfase presupostario, entendemos que os autónomos empresarios teñen que cobrar. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, don Manuel. Bueno, é increíble. É increíble.
como rebusca, que si a chave. Mira, eu penso que as chaves son para guardar a cantidad de sprays que se compraron. Vamos a ver, pero isto é unha cuestión normalizada, é unha situación tranquila. Bueno, pero vamos a ver. As chaves, a faría aquí hai moita actividade moi diversa, aquí moves o cotarro no Concello de Burela, non estamos parados, aquí gastase cartos en moitas cousas porque están todas justificadas, con actividades, con reposicións, por obra, por servicios, por lo que haxa. Entran todas dentro do normal de cualquier concello, onde se gastan os cartos. Ora non se pode vir aquí a insinuar cousas raras que se unha empresa de Vilalba, máis usted non ver, que se dedica a unhas labores que non teñen por que ter sprays defensivos, bueno, eso xa é moito indicar. Non. Aquí fanse en cuestión de tratamento do orzamento, en cuestión de valoración do capital, en valoración tal, nosotros temos que dicir que temos que presumir da extraordinaria gestión económica que se fai neste concello. Nunca tanto nin vai haber, nin houbo, mire ben o que lle vou dicir, nin houbo, nin vai haber outra vez que se repita a cantidad de remanente que logramos nosotros, que gracias a eso estamos facendo obra, estamos facendo cousas. Eso é así. Por tanto, non hai ningún desfase económico, nin orzamentario con isto, que va, ao contrario, é un equilibrio absoluto, e penso que é unha responsabilidade que está facendo. Se vamos ao detalle, hombre, en que se gastou un latiguillo, que é iso dun lío do Lez, onde se meteu aquelo? Son cousas que non veñen a conto, dado que están todas justificadas. E dice, non, por que razón os sprays, houve aquí dúas guardias municipais, dúas rapazas, que foron guardas e auxiliares durante 6 meses. Eu que sei, como non poden levar ningún tipo de arma, porque non poden levar pistola, non poden levar esta outra porra ou cosas dese estilo, teñen que ter algún sistema de autodefensa. E é verdade que os sprays, eses, pues, tiñen que telos. Non sei quantos consumiron, nin sei se na factura figuran máis sprays ou igual traen algunha cosa que vende a mesma tenda con outra nominación. Pero quero dicir eu que aquí é todo transparencia e desde logo non vamos a buscar o didillo a ver en que se gastan os cartos ou que é rarísimo, é extrañísimo que se gasten os cartos desta maneira. Home, por favor, ten que facer un curso acelerado de como se funcionan nos concellos. Ten que facelo. Eu penso que hai algún curso agora, pode ser incluso por cuestións de público ou polo privado, pode facer aí como vexa. Pero ten que facer un curso acelerado porque, evidentemente, a dinámica do concello ten que tratar de entendela ben para que con estas observacións vexa que son moi disparatadas. É que realmente isto que se trae aquí é unha cuestión totalmente ordinaria, que corresponde co que hai que facer, é que se fan en todos os concellos, e que un ano son 45.000, un ano son 100.000, eso vai moi variable, depende das circunstancias, pero realmente hai que facelo. Bueno, pois sin máis, vamos a proceder á votación de esta proposta de cambio de aprobación extrajudicial de crédito. Votos a favor? Abstencións? Ben, pois entonces queda aprobado o punto. Bueno, o seguinte punto é expediente 2477 de 2018 de contratacións. Fundamentalmente do que se trata aquí, bueno, señor secretario, lea antes. Procedo a ler a parte dispositiva do ditame da Comisión Informativa correspondente, que é o seguinte. Literal. Primeiro, nomear a Cristian Pérez López como novo responsável do contrato de servizo de recollida de residuos, limpeza viaria, limpeza de praias e xestión de punto limpo municipal do Concello de Burela. Segundo, notificar a presente resolución ao novo responsable do contrato, así como a Eurobaser como empresa adjudicataria. Moitas gracias. Isto xa falamos outro día na Comisión Informativa. Se queren comentar alguna cousa, don Mario. No, a mero trámite o sustituye a persona que xa era o técnico de medio ambiente, que nós, evidentemente, temos que estar a favor. Moi ben, gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Gracias pola pullita de antes, Pero ao final, a xente que está aquí deuse cuenta de que non explicou se gastaron os cartos en sprays ou non. Os 180 sprays, se os hai, se non os hai, cando gastan 20 como muchísimo, a Policía Local de Burela. Ao final non explicou nada. Deulle a volta, estuvo dando voltas, pero non explicou nada. No tocante ao tema deste punto, alégranos que se contrate xente. Había que contratar máis, que fai moita falta. Neste caso, para sustituir a unha persona, hai máis persoas que se deron de baixa, que se xubilaron, e non se está contratando ao persoal deste concello. E así non se poden facer as cousas. Moitas gracias, señor alcalde.
Moitas gracias. Hoxe houve un proceso que se culminou de contratación de 2 administrativas, mañá hai outro proceso para un técnico de medio ambiente, para proxectos moi interesantes que saen da Unión Europea. O sea, a contratación sí que se está facendo a ver se facer despois. E despois como vou andar explicando onde van os... Pero usted, un alcalde, pero non controla todo o dedillo, señor. Onde van os espandos, van os tornillos, quen levou este lez, quen levou aquel bocadillo, pero vamos a ver. Non, penso que a cuestión estuvo ben explicada, usted argumentou ben e non hai ningún problema. Ben, vamos entonces á votación, porque non creo que teñamos máis cosas que discutir sobre este punto. Vamos á votación, votos a favor de nomeamento de Cristian para formar parte, para que se faga cargo do que viña facendo o anterior técnico de xestión de medio ambiente. Bueno, votos a favor de todo. Ben, bueno, pois xa rematado o que son os puntos ordinarios, pasamos á actividade de control. Hai o número 4, que é dación de conta dos acordos de Xunta de Goberno, que xa teñen dación de conta o 5 de decretos da alcaldía, os 6 outros peticións, moción para darlle cumprimento efectivo ás sentencias da unidade de actuación de Torrentes. Isto é o Partido Popular, así que, don Manuel, cando queira. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Leo a exposición de motivos para esta moción para dar cumprimento ás sentencias que pesan sobre a unidade de actuación de Torrentes. Tendo en conta as inquedanzas suscitadas entre os veciños e veciñas da nosa vila, con propiedades na unidade de actuación de Torrentes, a raíz das comunicacións recibidas dende o Concello, e tendo en conta todo o tempo transcurrido dende as sentencias firmes relativas a esta unidade de actuación, ao que ya hai que sumar as decisións adoptadas polo actual goberno local socialista en sesión de Xunta de Goberno de 3 de novembro de 2022, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Burela a adopción dos seguintes acordos. O primeiro, que se aprobe para a incorporación ao expediente o informe técnico previo á aprobación definitiva do proxecto de reparcelación da unidade de actuación de Torrentes, tal e como marca a Lei do Solo do ano 2016. O segundo punto que propoñemos para o acordo é que se aprobe a conta de liquidación definitiva da unidade de actuación de Torrentes para dar cumprimento de forma efectiva ás sentencias 1005/2014 e 81/2012 do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. O terceiro punto da orde do día, unha vez consultada a documentación tras haber falado con Secretaría, consideramos que sí que xa foi aprobado na Xunta de Goberno local. O cuarto punto que traemos para aprobar é que, a todo mencionado nos puntos precedentes, se lle dé a cumprimento por parte do Concello de Burela antes do vindeiro pleno ordinario. Temos que engadir unha cuestión a este asunto, antes de continuar co debate deste punto da orde do día. O informe de Secretaría neste sentido é claro. Pon que no caso de que a sentenza condene a Administración Municipal a realización dunha determinada actividade ou a ditar un acto, a Administración condenada deberá proceder á súa execución voluntaria no prazo de 2 meses. O Concello de Burela, como Administración local condenada neste asunto, está a adoptar unha posición de inactividade. Por qué? Por qué? Esa é a pregunta. Por que o goberno socialista, por medio da Xunta de Goberno do 3 de novembro do ano pasado, desoindo as advertencias de Secretaría, deciden non resolver dunha vez por todas este asunto? Esa é a pregunta que creemos que é clave nesta cuestión. Por que fan isto? Moitas gracias, señor alcalde. Entendo que, digo, para a formulación do acordo, que se produce unha emenda, unha modificación da moción, eliminando o punto terceiro, simplemente, vale. Se me permite, tamén rectificamos o punto primeiro, Vale. que poñemos que se aprobe o informe, para a incorporación ao expediente. Vale. Bueno, isto por a súa natureza non corresponde ser unha moción, máis ben é ruegos. Rogo que fagan que se aprobe o informe técnico, rogo que se aprobe a conta de liquidación e rogo que se faga antes do vindeiro pleno ordinario. É un rogo, non é unha moción propiamente dita. Don Mario. Ben, nos, o
o noso grupo, a nosa organización política moitas veces ten como premisa que non se debe judicializar a política, e nós hoxe vamos dar a volta e queremos, para empezar, como premisa fundamental, que non se debe politizar a vida judicial. Isto é un tema serio, con sentenzas firmes que hai que cumplir, un tema moi complexo, ademais, a nivel técnico e legal. Evidentemente nós non somos técnicos, non queremos que danos a impresión de que o xeito de abordar este tema non é este, con a moción dun dos grupos, porque falta evidentemente información, non figura todo o expediente. Incluso na propia moción faz alusión a unha acta dunha xunta de goberno, perdón, non se inclúe, que evidentemente nós temos acceso a ela, pero non se inclúe xunto coa moción. Ben, analizando os puntos, xa que o primeiro data, ainda así nós queremos que se fale de aprobar un informe, aunque seña para incluso no expediente é un pouco raro, porque un informe, se ten que aprobar, xa é bastante perigoso, entón pódese modificar para pedir a incorporación do propio informe. Pero, bueno, xa é unha cuestión léxica, nos non vamos entrar niso. Ben, logo sobre o punto 2, que se cadra é a clave, que conste que falamos aquí de se permitira ou non o turno de palabra por alusións, se se fixera ou non neste Concello. Eu é a primeira vez que vexo que o propio grupo que presenta a emenda modifica un punto e retira outro, porque a veces está nos pasado de haber algunha rata, algún erro, modificalo, pero retirar o punto dunha moción é a primeira vez que o vexo, vai facer 10 anos que levo como concelleiro nesta corporación, chama bastante a atención. Pero volvendo un pouco ao rego, o punto 2, que se cadra é a clave do que se pide aquí. Claro, nós entendemos que unha organización, un grupo municipal, neste caso, ten que estar do lado do interese xeral da población, de todos os interesados e de toda a veciñanza. Non sabemos se o interese de introducir este punto aquí responde ao interese de toda a veciñanza, ou do solo dunha parte. Hai moitos propietarios, hai moitos afectados, non sabemos se se vai a dar o mellor o máis interesante para o conxunto deles, e non cada un en particular. Entón, claro, o noso interese é que sexa o mellor para todos, non para uns poucos, que, vamos dicir abertamente, este proceso, cando se abreu xa fai moitos anos con goberno con maioría absoluta do PP, evidentemente, ata aí chegamos todos, sendo todos abreuse por intereses particulares e non por intereses do conxunto da veciñanza. Ese era o proceder daquela, e un pouco foi o que levou a este gran problema que temos o Concello de Burela, que se fixo política por interese dunhos poucos e non polo interese de toda a veciñanza. Logo, se o punto 3 se retira, pois nós non temos nada que decir ao respecto. E sobre o punto 4, que dice que é todo mencionado nos puntos precedentes, se dé cumprimento por parte do Concello antes do vindeiro pleno ordinario, é que nós queremos que nós pedimos aquí directamente, nós ímonos a abster porque queremos que non é a forma de afrontar este tema, pero en todo caso queremos que o lógico sería que se convocaran a xunta de portavoces cos técnicos para que nos poidan informar e dar as explicacións, ou incluso que se reúne toda a corporación, se fixara se falta, para informar da situación, e logo, ao mellor habería que convocar un pleno extraordinario para tratar este tema. Queremos que o alcalde ten facultade para facer iso. Non nos parece que a moción dun grupo, sexa cal sexa o grupo, sexa a forma para tratar outro tema. Como dixen, fíxose mención a acta da Xunta de Goberno Local do 3 de novembro. Nesa acta aparecen varias alegacións desestimadas, algunhas por chegar tarde, outras porque directamente ten o mesmo motivo que non procede. Logo a última é unha alegación na que, preséntanse con hai máis argumentación nesa alegación. Chámanos moito a atención a parte final, vou ler o textual do que dice, por que se denega ese argumento. En cuanto a la infracción de lo dispuesto en el artículo 138 de la Ley 9/2002, en la que se insiste en el recurso de apelación, la procedencia de su rechazo es clara, pues la anulación de la aprobación anterior fue el ayuntamiento el que tomó la iniciativa para proceder a la nueva aprobación que ahora se impugna. É dicir, que foi o Concello daquela, o goberno do Partido Popular, o que levou a cabo, o que foi fio de promotor neste caso, de forma voluntaria levou a cabo esta situación que nos trouxo a este problema. Por iso, de momento, máis nada, esa é a nosa postura. Ben, evidentemente, aquí traen unha moción, debe ser por algunha
suxerencia ou motivación de alguna persona que pode ter ali intereses. Pero teño que dicir, pola experiencia que collemos, nosotros chegamos no ano 2007 e había un follón con eso de torrentes, follón. Este proxecto, esta reparcelación e todo eso naceu moi mal, moi mal. Como naceu moi mal, para corrixir houve que facer grandes esforzos. Solamente digo unha cosa, este expediente é complexísimo, de moito que facer. Ora, penso que nosotros, que collemos a cousa e tuvemos que solventala, tuvemos que darlle unha solución, e levou moito tempo, houve que adaptarse á nova normativa do GAFA 6, houve que volver a facer un proxecto de reparcelación, houve que deixalo definitivo, arreglouse, penso que toca con algunha cuestión xurídica tamén, que estábamos aí pendentes, porque houve denuncias, houve alegacións, houve moitas propostas, bueno, foi unha cuestión tremendamente complexísima. Houve detalles que nos pararon ao desenvolvemento, dixo isto está moi mal, non se pode aplicar tal como está desenvolto e hai que volver a facelo. O sea, que todo isto naceu mal. Pero a pouco foise correxindo. E agora, no pasado ano, no mes de novembro, sí que se aprobou definitivamente o proxecto de reparcelación da unidade de Torrentes. Aprobouse. De tal maneira que agora, cualquier solar dos que hai ali, pode ser vendido, comprado, pedir solicitude para fazer obra, está máis ou menos encauzado. Eso era algo que realmente queríamos facer, démoslo logrado, porque houve que agardar moitísimo tempo, pero moito tempo para facer as labores que a través de sentencias judiciais ou a través de circunstancias da nova normativa, que era un tocho, primeiro era así, que era gordísimo, un libro de petete, pois pasou a ser o triple. En todo caso, agora, por fin, conseguimos que se dera un paso moi adiante, que é recoñecer que todos os propietarios teñen a liberdade xa de poder aproveitar esos terrenos e como queiran, de unha maneira positiva en todos os casos. Queda por facer a liquidación. A liquidación non é ni máis ni menos que unha vez rematado todo o procedimento, despachar coa economía cuánto se gastou, cuánto hai recaudado, uns propietarios terán que poñer algo, outros terán que cobrar algo, dependendo de como lles afectara no seu momento a cuestión da unidade. Vamos a proceder moi rápido a realizar xa, porque hai, para facer a liquidación, é necesario, entre outras cousas, vender 10 fincas que hai ali. Hai que vendelas para que esos cartos que se recauden formen parte despois do balance final. Claro, para vender agora aquelas fincas, igual non é o momento máis apropiado, pero vamos a proceder a través de un profesional de peritar esas fincas que hai aí, que son unhas 10, a ver quanto poden deixar, bueno, ir tendo en conta eso para unha das cosas que mandan ustedes aquí é que se aprobe a liquidación. Bueno, a liquidación é unha cosa que non é tan de hoxe para mañá. Isto de que ponen aquí que para o seguinte pleno ordinario xa digo que nin de broma. Eso seguro, porque isto non é unha cuestión máxica, veña, apareceme aquí e cúmpreme isto en 2 minutos. Hai que ter en conta, eu estou de acordo en parte co que dice o señor Mario, de facer unha xunta de portavoces cos técnicos e que expliquen e que guarden, que teñan. Non, é que hasta agora non houve na máis que traballo. Eu entendo que isto fai moita gracia. Isto non é un monólogo gracioso. Pero, de momento, houve que atender as necesidades e as preocupacións que deu eso. Non sabe a cantidad de traballo que levou está levando o tema de Torrentes. Non o sabe ben. Pero, por lo menos, agora mesmo estamos quedando o paso final, que se está rematando, e espero que se remate ben, con todas as garantías e que todo o mundo esteña contento e poida, por lo menos, aproveitarse aquel espacio para que Burela siga medrando da mellor forma posible. Así que, con respecto á súa moción, que eu xa digo que isto non é ninguna moción, isto son, podo plantexalo en rogos e preguntas, que lle iba a dar o mesmo resultado. Nosotros xa, en primeiro lugar, non llevamos o cuarto punto, nin de broma, porque hai que ser serios. Isto non é ninguna broma. Hai que ser serios e digo, para o próximo pleno ordinario non se pode traer a liquidación. Eso significa que hai que explicar un pouco de que significa a liquidación final. E a liquidación final, evidentemente, vai levar o seu tempo. Outra cousa, que se aprobe un informe, os informes non se aproban. Que se incorporen ahora, dices, non, que se incorporen a tal mal, pois máis ou menos xa está incorporado. Sí. O informe está incorporado. A aprobación inicial ten 2 informes, o xurídico e o técnico, e valen perfectamente para a aprobación definitiva.
O terceiro punto xa o sacou, fixo usted moi ben, e a liquidación que se vai a aprobar o antes posible, eso tamén, esa é o noso interés, é o interés de todo o mundo, o interés dos particulares que teñen ali fincas, eso é sí. Bueno, pero quero dicir eu que, resumindo un pouco todo, é unha cuestión que deu muitísimo traballo, que se anulou un par de veces, que houve que atender pues, a cuestións judiciais, que houve que facer unha replanteamento, mover como un puzzle, todo outra vez. Houve que ordenalo. Ahora quedan 3 fincas, me parece que son, que teñen que pasar ao registro, o resto xa está. O sea, é moi un documento complexísimo, un proxecto complexísimo, e agora empeza a haber algo de luz para mí. Está habendo algo de luz. Esperemos non complicalo máis, que todo vaya para arriba o antes posible, e que de unha maneira ou doutra, pois xa teñamos eso definitivamente rematado. A liquidación é o que queda, en cuanto se faga a liquidación, xa estaría todo pois, en orden, como debía ser, non? Así que, con respecto a isto, eu penso que o mellor que se pode facer é, hai certas cosas que xa están feitas, xa non fai falta nin incorporalas. Digo yo que daqui do prazo, xa digo que eu voto en contra desto porque o prazo non lle podo recoñecer ni moito menos. O resto, por máis ou menos, xa está contemplado nos informes, o sea que usted verá. Moitas grazas, señor alcalde. O raro é que nos votaran a favor, Eso sería o raro. É curioso como os dous voceiros do BNG e do PSOE se poñen de acordo agora para convocar a xunta de portavoces. A pregunta é, acordaríanse de convocala se non traemos esta moción ao pleno? Porque tuveron tempo para convocala dende o 3 de novembro. Tuveron tempo, Acordaríanse se non traemos isto a pleno? Extrañame a min, Isto que din que van facer, que xa o teñen medio feito, iso que é unha promesa deste goberno socialista? É unha promesa de vostedes? Porque os veciños e veciñas de Burela xa saben as súas promesas, xa o saben. Pabillón, ampliación da grada do Vista Alegre, o polígono empresarial, o arranxo da grada da Marosa, xa saben o que valen as promesas do goberno socialista. Isto é unha promesa tamén, señor Llano. É moi curioso un comentario que fixo o señor Pillado. Fíxese vostedes. Aquí falase de dúas sentencias. Unha delas é a 81/2012, na que se condena a pagar ao Concello máis de 600.000 euros polo proxecto complementario, que foi cargado á unidade de actuación, cando non tiña que ser cargado á unidade de actuación. Foi un erro administrativo de procedimento do Concello. Vale. Este proxecto complementario foi aprobado, foi redactado, foi aprobado no bipartito, PSOE-BNG, non na época do Partido Popular, señor Pillado. A memoria é un pouco sesgada, Foi aprobado no bipartito. Logo, eses 600 e pico mil euros que ten que reintegrar, que ten que aboar o Concello, a unidade de actuación, aos propietarios afectados, son da época do bipartito. 600 e pico mil euros que, bueno, cos intereses de demora, se é que os reclaman os propietarios, ao mellor se disparan os 800.000, Ollo, Pero é curioso como lembran vostedes as cousas, É curioso. Fíxese, cada mes que pasa, aumentan os intereses de demora en caso de que os propietarios os queiran reclamar. Cada mes que pasa, aumenta a inquedanza dos propietarios. Cada mes que pasa. Por que vostedes, acaba de dicir hai un momento que isto non é para facer a presa e correndo, porque ando o seguinte pleno ordinario? Porque vostede, dende o comezo deste mandato, dende o ano 2019, sabe que ten que dar cumprimento sí ou sí a estas sentenzas xudiciais. E demora unha e outra vez. E a última vez na Xunta de Goberno Local que fixeron o pasado 3 de novembro. A pregunta é por que? Se isto vai en contra dos intereses das arcas municipais, se isto vai en contra dos intereses dos veciños e veciñas de Burela que teñen interese ali na unidade de actuación, por que siguen demorando esta situación? Por que non a resolven? Se está tamén a economía, como dixo, do Concello, se tamén están as arcas municipais, por que non paga o Concello? Por que non paga? Que explicación ten que dar a iso?
Chámanos tamén moito a atención que ao señor Pillado lle moleste que no mundo da política no que, como hai un momento, puidamos observar os que estamos aquí presentes, ninguén ten a culpa de nada. O señor Llano e o goberno socialista non tiñan a culpa do recoñecemento extrajudicial de crédito do $250 000 que hai que quitar do presuposto este ano para poñelo, para poder pagar as facturas do ano pasado. Non teñen culpa de nada. No mundo da política, que ninguén recoñece nada, é curioso que lles extrañe que alguén que se dá conta, un grupo municipal que se dá conta de que hai algo que sí que está resolto, se rectifique ao momento. É curioso. Está vostede un pouco mal acostumado á vella política, señor Pillado. Está un pouco mal acostumado. As cousas cambiaron e o mundo avanzou. E a xente está cansa de promesas e de mentiras. O que quere a xente que persoas que lle solucionen os problemas. Fíxese. Vostedes na conta de liquidación provisional fan un balance positivo de 325.000 euros a favor da unidade de actuación. O día de mañá, cando se faga a conta de liquidación definitiva, como ben estarán informados os interesados na unidade de actuación, así que se incorporen estas sentencias judiciais, a conta vai ser negativa. Estes 325.000 euros a favor van se volver en contra da unidade de actuación. Por eses cartos que o Concello debe polo proxecto de complementario da unidade de actuación. Un proxecto, repito, aprobado na época do bipartito. Así que eu creo que vostedes, unha opinión ao mellor un pouco subxectiva, deberían deixarse de liortas internas. Debería de vostede quitar o chip vacacional, o modo vacacións. O seu tenente de alcalde debería deixar de estar de brazos cruzados e a persoa que, noraboa, a señora Carmela López, que vai ser a próxima alcaldable, que isto non é unha decisión dictatorial, señor Fernández Rei, non é como no seu partido. Non é unha decisión dictatorial, son os veciños e veciñas de Burela os que deciden quen vai ser o alcalde ou a alcaldesa de Burela. Pois mire vostede, xa que os veciños e veciñas de Burela teñen que ter todos os datos, vamos lles dar un dato. As xuntas de goberno non é algo que saia, que lle dan un botón e sale. As xuntas de goberno hai que aprobalas e hai que asinalas. E dilatar no tempo a aprobación definitiva, resolver a unidade de actuación de Torrentes, tivo unhas sinaturas e tivo que aprobalas a alguén. En concreto, hai 5 cargos políticos que asinaron esa xunta de goberno local do 3 de novembro, no que se decidiu non dar cumprimento ás sentencias judiciais firmes. 3 deles teñen adicacións parciais ou completas no Concello. Un deles é o señor Llano, que xa está en modo vacacional, leva tempo xa. E os outros 2 son o señor Fernández Rei, o que sorrí, e outra señora alcaldable, de momento, María del Carmen López Moreno. Para que a xente vexa que isto é continuismo. Isto é o que vai facer vostede, se, como di o seu compañeiro de filas, vai ser a alcaldesa de Burela. Dilatar a resolución, porque xa lles digo que o Grupo Municipal Popular, antes de que finalice o primeiro ano, vai resolver este asunto. Se, ao final, os veciños e veciñas de Burela confían en nós para gobernar. Pero isto é o que non se pode facer. Seguir dilatando no tempo unha resolución que é firme. Dende o ano 2019 vostede sabía que tiña que cumplilo sí ou sí. E siguen dilatando no tempo. A pregunta é por qué. Se tamén está a economía municipal, por que non pagan? Por que non resolven isto xa? O mellor é que non está tan ben. Moitas gracias, señor alcalde. Isto é increíble, digo de verdade. A pouca seriedade que ten usted é que utiliza cualquier tema. Xa a empresa de Vilalba, xa meter a empresa de Vilalba para defenderse usted, xa é bastante serio. O que a exposición que fixo agora demostra non ter nin idea do que é Torrentes. É que nin idea. Pero, además, emprega o motivo da Torrentes para insinuar
isto xa o teño oído máis veces, o goberno socialista, como dicen por España adiante, esos comunistas, todas esas cousiñas que están tirando, largando, unha falta de rigor, unha falta de seriedade, porque que hai que vir informados, hai que traer as cousas ben preparadas, e non empregar un papelín para insinuar cousas e meterse ca xente e defenderse aí como, pero vamos a ver, usted que pretende? Cualquier circunstancia, cualquera, tantos sprays como cualquier outra cousa, solamente se emprega usted nun pleno, non para aportar nada, usted non aporta nada, nada, pero sí para atacar a xente. Somos xente seria, digo yo de verdade, xente moi seria. E o de Torrentes non é unha cousa que teñamos que tratar así, folclóricamente, non. Insinúa usted a complementaria, pero está insinuando unha cousa aí como se fixéramos algo malo, non é verdade? A complementaria está pagada, señor, está pagada. Cartos, eu espero que se levan ben as cousas, e se fan as cousas con rigor, e con entendemento, e con toda a solvencia que debemos de facela, non vai haber pérdidas para nada de Torrente, non debe de habelas. Non veña usted aquí empregando e gastando tempo para, de alguma maneira, reducir, insinuar que o goberno socialista, xa meta a don Mario tamén, o goberno socialista comunista, eu que sei, estará aí, eso non pode ser, non se pode vir aquí a un pleno a único a propósito de minar de que usted vai resolver, acaba de dicir unha barbaridade increíble, que usted vai resolver en caso de chegar aquí a ser o alcalde nun mes, xa está todo listo. Sí, o mes, o 15 días, igual, lle chegan. Non se pode vir así con estas pretensións, ten que ser serio con todo este, o debemos ser serios. Non debemos empregar un pleno co único propósito de minar e facer política. Home, política faga usted de outra maneira, pero vir aquí a facer política non me parece o escenario máis adecuado. No. Encima insinuando cousas ca xente, que si alcaldar, que non sei, que... Ai. Usted non creo que resolva isto no mes e medio, nin en 6 meses, ni siquiera nun ano, digo yo de verdade. Don Mario, cando queira. Moitas grazas. A nova política. Acabamos de descubrir que aquí o señor Manuel Rouco, portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, é a nova política. Presenta unha moción basándose nun acta da Xunta do Goberno Local, olvidouse de lela, porque un dos puntos que traía xa viña na acta da Xunta do Goberno Local, e olvidouse de lela, e como rectifica, iso é a nova política, benvidos, aí teñen veciños e veciñas de Burela, a nova política é iso. Moi ben. E o BNG, grupo que eu con orgullo son voceiro, somos a vella política, está ben, está. Non sei, non sabemos como se falou vostede de como se escolle o candidato do Partido Socialista. Eu fui escollido pola Asamblea Local de Burela, non sabemos aínda como se vai escoller nin quen vai ser o candidato do Partido Popular, eso é un misterio, non? Tamén debe ser da nova política. E logo, mire, falando da nova e da vella política, a vella política é que un alcalde con maioría absoluta do PP nese momento colla nas datas do Nadal, cando todos estamos nas vacacións de Nadal, non me acordo se foi o 28 ou 29, e de decembro inicia un expediente, de forma totalmente irregular, que trouxo todo este jaleo, este complexo proceso de xudicial que temos aquí montado, incluso con tintes urbanísticos, trouxo esa decisión irregular. E vostede di que foi o bipartido, sí. A culpa é do BNG, sempre. Pode utilizar vostede cando quere, xa o fai. Calquera dúda, a culpa do BNG. Despois é máis complicado demostrarlo aos veciños. Pero a vella política é facer iso, crear este complexo, meter ben barro, e logo, cando non se pode resolver ou é tan complicado resolverlo, botarlle a culpa aos demais. Eso é a vella política. É que vostede non estaba nin aquí, home. Cando non estaba nin eu cando cheguei tuveronme que dar un tocho así para explicar un pouco como viña este tema e todas as irregularidades que había. Eu penso que a vostede falle gracia, pero eu creo que non é para rirse. Este tema creo que non é para rirse. E vostede fai preguntas, e por que? A pregunta é, non, a pregunta digo eu que é, a pregunta é porque a un veciño se lle quita a leira que tiña detrás da casa, un veciño que ele e a súa familia traballaron toda a vida para ter esa leira e esa casa, e lle quitaban para darlle a outro, dos que tiña o 25%, quitabanlle para darlle a él. E quitaban a un que traballou toda a súa vida. E iso era a vella política. E o BNG agora xa non agacha a cabeza. Agora a nova política que dicimos que non, é que non se poden facer irregularidades. Iso é a nova política. E aquí en Burela queremos romper con eso. Por sorte, vamos a romper con eso. Están vostedes que representan todo o anterior, as irregularidades, e a forma de... Non se ría, se vostede está no Partido Popular.
Xa sei que non, claro que non está, pero cando un se mete no Partido Popular sabe o que hai. Igual cando se mete no BNG sabe o que hai. E saben o que lle van decir, e sabe as responsabilidades que hai. E hai que apandar con elas. Pero é que iso é a bella política. Quitarlle a un que ten un pouco unha leira que ganou co seu sofrimento para darlle a outro que ten moito. Iso é o que era a bella política. Unha desas sentencias é por iso. Claro que houve tantas irregularidades. Vayan daí, un día 28, 29 de decembro, ocorreuse abrir ese expediente ao alcalde do PP. Si daí ven todo isto. E vostede está se rindo, claro. E fala da nova política. Non, sí, claro. Os veciños de Burela, despois da trangallada que se montou daquela, os veciños de Burela se ten razón vostede. Ahora van decidir o que é bella é a nova política. E vai ser un tempo novo. Aquí todo o mundo pode ver quen son as irregularidades, e cal é o pasado e cal é o futuro. Esa é a nosa postura con respecto a eso. Xa saben. Unha xunta de portavoces que nos expliquen ben todo, que se aclare ben todo, e aí podráse facer un pleno extraordinario. Esa é a nosa postura. Moitas grazas. Moitas gracias. Don Manuel, un remate para votar isto. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, xa ver unha utilidade do bloque. Atacar ao Partido Popular e defender e sustentar o goberno socialista de Burela, o que fixo durante todo este mandato. Falan de que eles veñen para loitar contra as irregularidades. Lémbrolle que vostedes, a pesar das advertencias que se lles fixeron, votaron a favor de irregularidades en diversas ocasións. Por exemplo, repito, por exemplo, cando se lle devolveu o aval a anterior concesionaria da recollida do lixo e servicios viarios, e limpeza viaria, de 30.000 euros, quero recordar que foi, advertimos aquí que, segundo as cláusulas do contrato, faltaba documentación para poder devolverlle ese aval. Vostedes votaron a favor, igual que o Grupo Socialista. Votaron a favor. Permitiron iso, nós opuxémonos, porque faltaba documentación expresa da que figuraba nas cláusulas administrativas que se presentaron no contrato. E votaron a favor. Eso é defender as irregularidades. Eso sí que é defendelas. E repito, o proxecto complementario do que se deriva os gastos do Concello que hai que pagar aos veciños de máis de 600.000 euros máis os intereses de demora foi aprobado na época do bipartito. Digan o que digan. Aprobarono vostedes. Vostedes. Bueno, o Grupo Socialista... bueno, o señor Llano sí. O señor Llano sí que estaba. Dos que estamos aquí, era o único que creo que estaba daquela. Pero xa que fai mención ao Partido Popular, oiga. Pode non saber como se vai elixir o candidato do Partido Popular para os nerviosos, eso? Entonces, por que se preocupan? Por que se preocupan? Queren saber vostedes, moi ben. Gústame ese interese. Isto a pesar de que é unha cuestión interna. Cando non había constituído o comité, que había xestora, no ano 19, votouse polos afiliados. Polos membros da xestora votouse públicamente. Non veu ninguén de Lugo dicir, vai ser este. Non veu ninguén de Lugo. Votouse democráticamente na xestora. E as persoas que estaban ali presentes poden corroboralo. Nesta ocasión vai a volver a ser igual. Será a estrutura do partido a nivel local quen decida. A estrutura do partido. Pero bueno, así tranquilizos un pouco. Vale? É moi curioso que o señor Llano fala e non resolve nada. A máis de falar, vostede ten que atender. Non falei dun mes nin mes e medio, falei antes de finalizar o ano. Antes de finalizar o ano. Vale? Insinuacións, mire, o informe de secretaría é claro. O informe de secretaría do expediente que vostedes traen aquí, do expediente que hai aprobado a raíz da Xunta de Goberno do 3 de novembro. As sentenzas non se executan mentres non se aprobe a conta de liquidación definitiva e se satisfagan as cantidades endebedadas. E vostedes, na resolución da Xunta de Goberno do 3 de novembro, deciden diferir dita aprobación para máis adiante. Repito, desde o ano 19, saben que teñen que aprobar sí ou sí a conta de liquidación definitiva e que teñen que darlle cumprimento ás sentencias xudiciais. O informe di da non execución das referidas sentenzas até o momento da referida aprobación da conta de liquidación definitiva e posterior satisfacción de cantidades. Digo literalmente. O informe tamén di que non existe o preceptivo informe técnico
previo á aprobación definitiva, tal e como exixe a Lei do Solo de Galicia do ano 2016. Non existe informe técnico previo, polo que o que aprobaron vostedes na pasada Xunta de Goberno non serve para nada. Non serve para nada. E sinala dito informe claramente que é moi posible que haxa un erro na proposta da alcaldía ao non incluir a aprobación con efectos retroactivos, pero iso, como xa dixemos, xa o quitamos dun dos puntos do acordo da moción de hoxe, porque comprobada a documentación, sí que efectivamente se inclúen os efectos retroactivos na proposta da alcaldía. Polo que quere que lle digamos, señores do goberno socialista, que teñen a obriga de gobernar e facelo conforme á legalidade vixente. Nin gobernan, porque a decisión que adoptaron non é unha decisión acorde á altura dun goberno de Burela, nin parece ser que dean cumprimento á legalidade vixente, de diferir no tempo a execución dunhas sentenzas firmes. Repito, a lei é clara, 2 meses de forma voluntaria. Dende o ano 19 saben que a teñen que facer, saben que o teñen que facer. E siguen pasando a bola. E esta decisión que vostedes adoptaron responsabiliza a todos os concelleiros e concelleiras do goberno socialista, a todos. A todos. Son vostedes os que teñen a responsabilidade de gobernar e dar resposta aos veciños e veciñas de Burela. Repito, o que nós traemos aquí é claro, que se aprobe para a incorporación ao expediente o informe técnico previo á aprobación definitiva do proxecto de reparcelación da unidade de actuación de Torrentes, tal e como marca a Lei do Solo do ano 2016. Que se aproba a conta de liquidación definitiva da unidade de actuación de Torrentes para dar cumprimento de forma efectiva ás sentencias 1005/2014 e 81/2012 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, inapelables. Concretamente, na do ano 12 é onde figura eses 600 e pico mil euros que ten que restituir o Concello á unidade de actuación, é dicir, aos veciños e veciñas de Burela. Mais os intereses se os reclaman. E por que poñemos o plazo de antes do vindeiro pleno ordinario? Porque senón vostedes non van resolvelo neste mandato. E dende o ano 19 tuveron tempo. Vostede dende antes, que leva antes que o resto dos compañeros, está aquí. Pero dende o ano 19 saben que estas sentencias son firmes e que teñen que executalas. E o único que fan é darlles paso, a ver se vai pasando, e non resolver nada. Repito, antes de finalizar o ano, pódese resolver isto. Só hai que ter vontade de facelo. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas, Manuel. Dixo as cuantas. E dixo unhas cuantas porque non é consciente. Eso que lle informaron ben, son consciente de que informaron ben e que lle explicaron ben as cousas, pero, sin embargo, non as atino. Digo que tuvemos moito tempo, claro, muchísimo tempo para arreglar toda a desfeita que se fixo desde o principio, claro. A desfeita foi enorme, e estamos yo conseguindo e logrando bastante ben. E creo que, ao final, vai quedar, pois, con todo miramento de que seña ilusionante, que seña un proxecto rematado, que todo o mundo salga máis ou menos beneficiado e que se poda desenvolver un cacho de Burela que penso que vai ser moi importante o crecemento por ese lado e que a xente poida dispoñer, que pode agora xa dispoñer dos solares que ali hai. Vir aquí solamente insinuando que están por pagar, que se non sei os intereses. Eu creo que claro, cando se chega así a un pleno e veña a facer cousiñas con o único propósito de crear inestabilidade, sensibilidade, que apunten, dice usted que apunten os señores de Burela. Acabamos de confirmar agora que a empresa de Vilalba non é que mandara 2000 e pico de cuestións de inmunizadores deses de gas. Aí viven moito máis misturado, o sea, usted lee parcialmente o que lle interesa, pero ao mesmo tempo tampouco no seu complemento, na súa finalidade, en todo cuanto dice, non nos sirve absolutamente para nada. Para solucionar algo do que pretendemos aquí, que é a unidade de Torrentes. Non dixo nada, non aportou nada. Podían fazer ustedes isto, se queren podemos apoiar nisto, se queren podemos... Nada, ao contrario. Usted tal, bueno, no é, bueno, 19, mire, está perfectamente explicado nos informes. Non cometemos ninguna cuestión que seña irregular. Non as cometemos. Non estamos aquí para cometer irregularidades. Estamos aquí para solucionar problemas. Estamos solucionando.
Así que, como usted pensa que se pode facer en 2 meses, e usted insinúa incluso que antes de que acabe o ano xa o ten resolto, pois xa lle digo que nin de broma. Nin de broma. Pero, bueno, nosotros lle vamos a aprobar porque os puntos xa están incorporados, o que tal usted continúa xa está incorporado, xa o temos feito. Yo do prazo non lle vexo ningún sentido, así que esta moción vamos a votar en contra. Así que vamos a votarla. Votos a favor. Moitas grazas, señor alcalde, perdone, pero como sabe vostede, fíxense o control que ten dos plenos, os proponentes da moción son os que cerran. Usted pechou como alcalde teño a potestad de rematar os puntos. Ai, hoxe acórdase diso, Non me ve, hoxe acórdase diso. Mira, xa lle mandaba volver a apuntar, non sei, van gastar bolígrafos, pero apunta pala, volven a estar. Non me tore, Hoxe acórdase diso. Señor Don Manuel. Nunca o fixo Don vostede Manuel. e fai no hoxe. Acaba usted Que de rematar. casualidade. Vamos a ver. Acaba usted de rematar o punto. Eu fago unha reflexión como alcalde porque si podo pechalo. É unha reflexión que fago de todo quanto dixo vostede. Non estou dicindo isto para que darlle outra vez a oportunidade que vou a rematar. Quantas veces vamos a rematar esta moción? Vamos a acabar. No histórico deste pleno, os proponentes da moción sempre rematan. E despois vótase. Xa rematou. Usted rematou. Non lles interesa. Pero, bueno, retrátanse vostedes sós. Don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Levar ben, que falta pouco tempo. Vamos a levar ben. Votos a favor da moción. Votos en contra da moción. Abstencións. Ben, pois queda xa rexeitada. Ben, hai outro punto, que é o seguinte punto, é outra moción presentada polo Partido Popular relativa a iniciar os trámites para sacar o tráfico pesado das ruas de Burela. Quen defende? Sí, moitas gracias, señor alcalde. Don Manuel. Esta segunda moción que trae o Grupo Municipal Popular creemos que tamén é de interese para a veciñanza. Paso a ler a exposición de motivos. Tendo en conta a intensa actividade do tráfico pesado xa existente relativa ao tráfico da madeira nos nosos montes e dos montes dos concellos veciños, a cal é almacenada de forma temporal no porto de Burela para ser transportada por mar, e que en moitos casos atravesa o casco urbano da nosa vila, tendo ademais en conta que a máis que probable posta en funcionamento da mina de Caolín a finais deste ano ou a principios do vindeiro ano que moi posiblemente empregue o porto de Burela para darlle saída ao produto extraído do Monte Castelo, consideramos que sería máis que aconsellable que o tráfico pesado non atravesara o casco urbano da nosa vila para dotar así de maior fluidez ao resto do tráfico, aumentando de paso a seguridade dos veciños e veciñas da nosa vila, propoñendo ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Burela a adopción dos seguintes acordos. Que o Concello de Burela elabore un proxecto cunha alternativa para sacar o tráfico pesado das nosas rúas e que esta sexa remitida á Administración ou administracións que teñan competencia sobre as estradas afectadas por este proxecto e que o acordo do punto primeiro, dada a necesidade urxente desta cuestión, sexa realizando antes do vindeiro pleno ordinario. E o último punto é instar a administración ou administracións mencionadas do punto primeiro para que, de forma urxente, tramiten a alternativa proxectada. Moitas grazas, señor alcalde. Moi ben, Don Manuel. Don Mario. Ben, antes por puntualizar, señor Rouco, se ten algunha sospeita de que cometimos algunha irregularidade, colla o coche, o camoto, o que queira, vai á Fiscalía e denúncienos. Nosotros pensamos que preso non vamos, pero, bueno, vostedes se querer á Fiscalía vai. E dicindo xa o tema da moción, nós, todo o que señan infraestructuras, dereitos, sanidade, todo o que sean servizos para a nosa comarca, para a nosa vila, estamos de acordo sempre. Analizando a moción, temos algunha dúbida, xéranos algunha dúbida, algunhas cousas que non entendemos. Non sabemos se o Concello de Burela é quen para elaborar un proxecto para... Entendemos que se trata de conectar diferentes infraestructuras e diferentes administracións, non sabemos se o Concello de Burela é competente ou ten a capacidade para facer eso, nós diputámoslo moito. Xa temos deito en moitas ocasións, en moitos plenos, o BNG non participou da construcción do Estado español, como outras organizacións que sí que o fixeron. Non diseñamos nós o sistema competencial, teñen que ser as outras organizacións as que o teñan claro unha vez van presentar unha moción sobre un arreglo, pero tampouco entendemos porque sempre que se traen mocións, todos os grupos, pero sobre tamén o Partido Popular, cando traen unha moción, sempre insta as diferentes administracións con nome e apelidos, quero dicir,
sexa Diputación, Ministerio, Xunta de Galicia, ou que seña, Concello de Burela, e non entendemos porque neste caso pois non se fai o mesmo. As estradas en que eu creo que teñen titularidade clara, entón, pois, nós entendemos que se podía haber mencionado máis en concreto esas administracións. Nós o que entendemos que deben ser esas administracións as que levan a cabo tanto o proxecto como a súa execución, evidentemente impulsado e coordinado polo Concello de Burela, que leva a cabo esa infraestructura, por así decirlo. Evidentemente nós, se nos sacan estas dúbidas e se nos explica mellor iso, estamos completamente a favor, non temos absolutamente ningún problema con esta moción e polo de agora empezamos a que nos disipen estas dudas ata a segunda intervención. Moitas grazas. Moitas gracias. Non sei que pasa co próximo pleno, que ten que ser unha referencia clara e única. Próximo pleno. Bueno, o proxecto nada, o proxecto non creo que haya cousa ni moito menos do Concello. É un proxecto que además afecta como mínimo a dúas vías. Unha é a LU 1502 e a outra é a 642, a nacional. Así que é cuestión de fomento, é cuestión da Diputación. Quen debe de facer o proxecto deben ser eles. Nosotros debemos insinuar. Bueno, con respecto a isto, hai tempo que xa estamos mirando, porque isto non é solamente afectación a Burela, porque os coches de Madeira, o coche de Caulín e todo eso, os camións van vir de outros concellos limítrofes, non vai vir solamente de Burela. Entón, onte, aproveitando unha reunión que tivemos aquí de Cervo Burela, por cuestión hidráulicas, aproveitando a coyuntura, porque xa levamos tempo con isto, pois vamos a facer unha petición conxunta os dous concellos, Cervo e Burela. Para que? Para que fagan, de alguma maneira, un enlace desde a da Diputación, a que baixa da Puída, a Nacional 642. Teñen que buscalo eles, teñen que saber eles onde van a enlazar. E ten que ser unha cuestión combinada. E a ver quen a paga e que a ver como se realiza. Eso é así. Que é interesante que se faga, sí, evidentemente. Naide quere o tráfico pesado polo pueblo. Eso xa se viu, e viuse claramente, despois de realizar o acceso, que evitouse muitísimo camión polas rúas de Burela. Bueno, eso estamos de acordo en facelo. Pero, xa lle digo, qual é a fórmula e o método? Vamos a facelo de forma conxunta a petición os dous concellos e vais a facer as dúas administracións, a Diputación e a Fomento. Eso vais a facer, pois, eu calculo que xa collemos outros a responsabilidade de facer a redacción da petición desde Burela e en Cervo pois asinarán de acordo ca nosa petición. Eso acabamos a facer. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Porque o próximo pleno non é unha teima, é que o próximo pleno vai ser o último ordinario. Antes das eleccións, é vostede sabio. Non é unha obsesión por outro motivo. Contestando ao señor Pillado, nós cremos que o Concello de Burela ten a capacidade e ten os técnicos necesarios para propor unha alternativa. Creemos que sí, xa se fixo máis veces para outras cuestións menores. Creemos que neste sentido non debería haber ningún problema. Creemos, E no tocante ao tema, que casualidade, que onte, precisamente, cando xa estaba presentada esta moción, deciden falar deste asunto. Home, está ben, se presentar a moción serviu para iso, está moi ben, Para que se espabilaran e falaran deste asunto, está moi ben. Nós seguimos, creemos que esta moción é positiva non só para a veciñanza de Burela, senón tamén para o comercio, para a hostalería, para a hotelería de Burela. Non entenderíamos que houbera algunha formación política desta corporación que se opuxera a isto, sinceramente. Especialmente tendo en conta que as repercusións só poden ser positivas para a vila, só positivas. Por outro lado, entendemos que as administracións ás que o goberno local tería que instar, unha vez que tivera elaborada unha alternativa, un proxecto alternativo, unha memoria, de conexión serían, sí ou sí, a do Estado, como acaban de dicir antes, mediante o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, e, de ser o caso, que a alternativa afectara a algunha estrada da Diputación, a Diputación de Lugo. Nese sentido, é o que podemos dicir. Só pode ser positivo para Burela xenerar esta alternativa, esta moción. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, Manuel. Domare. Mire que fácil, convenceu-nos. Cando hai boa intención, mira que ben nos entendemos. Sí, por suposto, nós dentro do BNG sempre estamos de acordo de dotar a vila e a comarca de máis e mellores infraestructuras, só faltaría, ten razón. Agora é sempre. Onte, hoxe, é sempre.
Por exemplo, cando Aznar e Fraga decidiron nos 90 e nos 2000 que a autovía transcantábrica, é importante do nome porque despois non pasou tanto polo Cantábrico, transcantábrica modificara o seu percorrido para seguir cara ao interior, deixando sin o seu servizo a metade da comarca, nós estábamos a favor de máis e mellores estradas. Cando nos manifestamos en favor da sanidade pública e contra os recortes da Xunta nese eido, estamos a favor de máis e mellores servizos para a vila. Cando nos manifestamos xunto coa plataforma Futuro para a Mariña, pedindo de xeito integral infraestructuras, industria, sanidade e servicios para a vila e a comarca, estamos a favor de que nos traten coa mesma dignidade e dereitos que o resto do país. Porque esta vila, esta comarca, demostra a súa dignidade sempre. Como aconteceu fai só uns días, cando por un incidente a Estrada Nacional de 642 deixounos incomunicados debido á carencia de alternativas e infraestructuras que nós sempre reclamamos ese tipo de servizos para a nosa comarca e para a nosa vila. Por exemplo, nese momento, cando o noso deputado, o Mariñán, por certo, o Vicedo, do Néstor Rego, presentou iniciativas no Congreso para o arranxo da eminente da vida, mentres que a Xunta e o Goberno Central non deron aínda ningunha solución e levan anos atrás coa autovía entre Barreiros e San Cibrao e coa vía de alta capacidade entre San Cibrao e Vero. Por iso aproveitamos, xa que vostede moi ben explicou que o seguinte pleno é o último antes das eleccións, se o queren engadir, engadan, nós vamos votar a favor igual. Se o goberno do Estado de Madrid se compromete a rematar a autovía e o goberno da Xunta en Santiago de Compostela se compromete a rematar a vía de altas capacidades entre San Cibrao e Beiro, antes do segundo pleno ordinario, nós votamos a favor. Pero non se preocupe que nós vamos votar a favor. Pero sería unha boa idea que tanto o goberno do Estado en Madrid como o goberno da Xunta en Santiago, antes do seguinte pleno, xa non rematar, porque eso sería un pouco inviable, e nós non estamos tan tolos da cabeza. Pero sería bon que antes do seguinte pleno dar algún paso en firme acerca da autovía entre Barreiros e San Cibrao e da vía de altas capacidades entre San Cibrao e Viveiro. Polo ben da vila, que está no centro da comarca, e polo ben da comarca en xeral. Moitas grazas. Moi ben. Bueno, nosotros non podemos aprobar isto tal como está redactado porque o Concello de Burela elabore un proxecto deste tipo. Nosotros non temos inxenieros de camiños nin cosas deste estilo que pudera elaborar con todas as garantías un proxecto. Entón é moito mellor encargarlo a quen corresponda. Quen se vai encargar do proxecto? Bueno, pois xa o decidirán as partes técnicas da Diputación e de Fomento. Pode ser, incluso, non ten que asumir o Concello, non deberá asumir o Concello. Aparte que non é unha cuestión labor que vai a beneficiar única e exclusivamente ao Concello de Burela, vai a beneficiar o conxunto dos concellos da Mariña. Así que, bueno, e despois, ainda que sexa o último pleno ordinario, non vamos a facer aquí cousas raras porque sabemos que non é posible. Estar as administracións, unha vez que fagan o proxecto que apuren, eso sí. Pero nosotros non podemos comprometernos a facer un proxecto que non nos corresponde siquiera, non é unha competencia nosa, ni moito menos. Non vamos a facer un proxecto de unha administración como é Fomento, como é a Diputación, non podemos. Teñen que facelo eles, digo eu. Podemos colaborar, eso sí, colaborar. Despois sí que estou de acordo tamén que tanto a autovía a 74 máis a vía de alta capacidade que se faga, porque evidentemente ahora somos todos conscientes do que pode pasar a un momento determinado, que quedemos todos aillados. Eso é así. Pero bueno, tal como está redactada, nosotros non podemos aprobarla, porque non podemos facer, é dicir, sí, vamos a facer nosotros o proxecto, non podemos. Dentro de 2 meses tampouco é. Por qué? Porque 2 meses eran 3 ou 1 e medio. Eso tampouco vai ser moi fácil. O sea que, redactado así, non estaríamos de acordo en facer isto. Que sí que estamos, e vamos a facelo. A ver se me entende. Pero non como está redactado. Non podemos aprobar isto. Se usted rectifica ou tal, pues, xa lle digo que se vai a facer, non é porque traiga a moción aquí, pero sí que se vai a facer. Moitas grazas, señor alcalde. É vostede mundial. Mundial. Bueno, vou dicir, hai moi bons enxeños de camiños en Burela. Eu teño ao meu carón a vicevoceira do Grupo Municipal Popular, que tamén é enxeñeira de camiños. Por se acaso deciden contratar, cando contratan vostedes, cando sacan eses concursos e contratan tamén xente da vila. Está moi ben, no tocante ao que dice o señor Pillado, claro que sí. Crear unha autovía, unha vía rápida que vertebre a Mariña é fundamental. É fundamental, é un debe histórico coa comarca da Mariña, eso é real. Pero bueno, non sei se antes se entendín ben, me falaba de Néstor Rego, non quero
que pareza que quero buscar ningún tipo de polémica, pero Néstor Rego foi o parlamentario do BNG que apoiou a Pedro Sánchez na investidura. Non, estame falando dese Néstor Rego. Sí, dese Néstor Rego, vale. Era só por aclararlo. Moitas gracias. Se os compañeros do BNG teñen a ben apoiar a moción que traemos hoxe aquí, nos termos que están escrita, pois agradecémolo e lamentamos profundamente que o Grupo Socialista non se vexa capaz de cumplir cos 3 puntos que propoñemos, que non queremos que señan nada do outro mundo. Moitas gracias. Nada, nosotros non vamos a inventar nada logo. Nin temos por que facer ese proxecto, non se debe facer. Si, non, isto xa remataste, isto xa rematou. Digo que non podemos facer eso. Non é que non queiramos facer a obra que se vai a facer, vai a pedir, vai a facer o trámite, eso é sí. Pero non desta maneira. Nin podemos comprometernos en 2 meses ou comprometernos a facer un proxecto que non nos corresponde, que é unha competencia impropia totalmente, e que apoyemos os profesionais de Burela. Estamos apoyando totalmente. E usted sabe. Bueno, pues nada, votos a favor da moción. Abstenemos. Votos en contra? Abstencións? Ben, pues entonces queda rematado este tema. Ben, vamos a pagar ao seguinte punto, que rogos e preguntas. Don Mario. Antes de correr esa pregunta, se Néstor Rego é o parlamento, o deputado do BNG que apoia Pedro Sánchez, é o deputado galego e da Mariña que leva a Mariña e Galiza ao Parlamento. Hai 2 deputados mariñáns que eu sepa que son Néstor Rego e o Jaime Dolano. Jaime Dolano é coñecido por estar de 3 minutos da ministra insultando e increpando. Néstor Rego é coñecido por levar iniciativas sobre a Alcoa, sobre a sanidade, sobre a sanidade non, pero sobre a Mariña e sobre Galiza en xeral. Por eso son coñecidos. Non me tire octavillas. Sí. Non, era por alusións, como dicíamos antes, non? Indo xa ao rogo. Indo xa aos rogos, son 2 preguntas e 2 rogos. A primeiro, como saben, este pasado fin de semana disputouse a Supercopa de España Feminina no pabellón Vista Alegre de Burela, coa brillante victoria do noso equipo femenino, pero como xa son moi bastantes os eventos que a Real Federación Española de Fútbol organiza en Burela, iso ocasiona, pois, evidentemente, certo trastorno na actividade normal. Nós, debido a iso, sempre é un trastorno que se coordina perfectamente, pero como xa se produciu varias veces, hai como unha dinámica que non parecenos que non é apropiada, creemos que non pode darse unha situación que sí que se dá, na que a Real Federación Española impón ao Concello de Burela e ao resto de, pois, digamos, usuarios das instalacións, parece que teñen que exercer esa misión, porque nós creemos que unha vez que o Concello de Burela permite á Federación Española de Fútbol poñer a súa pista nas instalacións municipais, ten que haber unha relación de igualdade e haberá que coordinar cousas, e non que a Real Federación Española de Fútbol impoña. Por iso nos preguntamos se hai algún convenio ou un expediente de cesión aberto, e no caso de que exista, que se nos faiga chegar para coñecer os termos dese convenio ou expediente. Logo queremos saber, pois, o que queremos que toda a veciñanza, que prazos lles dixeron dentro do Ministerio que manexan para o ranxo da estrada, que infelizmente quedou estragada nas últimas semanas. E logo son 2 rogos, dicen os veciños, a leo textualmente, porque hai veciños que non lo fixeron chegar por WhatsApp. Rogamos que se revise a situación dos contedores de lixo na vila, xa que en moitos casos están situados de forma que dificultan a visibilidade dos cruces, o que supón un gran risco para todos os condutores como para os peóns. Exemplar disto son os contedores situados nas interseccións da Rúa da Pedra con Pardo Bazán e máis a Rúa Castelao, ou situados ao lado do paso do peóns que está ao lado da Casa de Cultura, entre outros moitos. É unha cuestión que nos fan chegar aos veciños, que se estuveran colocados de outra maneira, pois habría mellor seguridade. Non sei se poden coordinar iso coa empresa que leva o servizo. E logo, pois, outra cuestión que tamén nos fan chegar aos veciños é pedir que solucionen os problemas que hai coas farolas. Non sabemos se son averías dos propios puntos de luz ou da instalación en xeral, pero hai moitas veces que á noite hai tramos enteiros das vías de Burela que non funcionan, que non teñen luz, e se poden, de alguma maneira, como xa se ten falado neste pleno sobre a reparación da instalación en xeral, se poden solucionalo. Moitas grazas. Mario. Giovanna, cando queira. Grazas, señor alcalde. Traemos 3 rogos e 6 preguntas. En colación ca
ca moción anterior, solicitámoslle ao goberno local que convoque unha xuntanza cos afectados pola unidade de actuación de Torretes para que se lles informe de forma efectiva dos pasos que vai a dar o Concello no referente á resolución definitiva desta situación en a que se lles podan aclarar todas as múltiples dúbidas suscitadas por este asunto. A número 2, algúns dos residentes da rúa de Súa Fonte trasladáronos a petición de que o Concello está ali anumeado supletorio no calexón que comunica dita rúa co propio Concello, a carón do centro de saúde. A vida conta do tráxico suceso acontecido neste lugar a un veciño de dita rúa. E o terceiro rogo, na rúa que une a dos institutos co parque que hai debaixo do hospital, houve durante un tempo un banco que foi arrincado por mor dun acto incívico e os veciños desa zona rogan que se repoña. A pregunta número 1, por que se segue a permitir por parte do goberno local que en diversos aparcadoiros xestionados polo Concello estean abandonados vehículos dende hai máis dun ano que ocupan prazas de aparcadoiro que son moi escasas, sobre todo no centro urbano da vila? Número 2, usuarios do Paseo Marítimo do Cantiño preguntan por que o Concello non remitiu aínda un equipo para segar a erva que devora en diversas partes do seu recorrido dito paso. A terceira, queremos saber por que o equipo de socorristas de Burela se llevou aínda este mes o que lle debía o Concello polos servicios prestados este pasado verán. A cuarta, unha veciña da avenida Arca de Pardiñas, concretamente no número 50, quere saber por que o Concello non se lle deu cumprimento a unha sentenza relativa ao derrubo dunha caseta e dun muro co posterior acondicionamento deste último colindantes coa súa propiedade e que non cumpre coa normativa vixente. Segundo nos traslada, parece ser que xa veu en reiteradas ocasións falar con vostedes e ata o de agora só lle dan largas. A quinta, diversos veciños queixanse da falta de efectivos de policía local, especialmente nestas pasadas datas, ata o punto de que ao longo do día estiveron a chamar en reiteradas ocasións ao número habilitado para este corpo durante o día, non durante a noite, por mor de vehículos que obstaculizaban os seus vados sin o ter resposta, e queren saber que medidas pensa adotar a curto prazo o goberno local para solucionar este asunto. E a última pregunta, os veciños da zona de Ril queren saber cando pensa acometer o goberno local a obra relativa á conexión ao saneamento que anunciou no plan de obras municipal hai máis dun ano, e a que por outra banda se opuxo cando trouxo a este pleno o Grupo Municipal Popular ao principio do mandato, o goberno local. Ou se por outra banda vai a ser un novo compromiso incumprido por este goberno. Grazas, señor alcalde. Moi ben, moitas gracias. Bueno, con respecto a imposición da Liga Profesional de Fútbol, don Ramiro. Bueno, a verdad que gracias, señor alcalde, que me sorprende esta pregunta, este rogo. Que decir, cando nosotros asumimos un campeonato deste estilo que organiza a Real Federación Española de Fútbol, evidentemente unha das condicións é poñer a disposición da organización o pabellón, como non pode ser de outro xeito. Eles fan un montaje, pois a verdade que extraordinario, a verdade que o pabellón estaba guapísimo. E máis aló do que é a organización no que lle axudamos o Concello, que por suposto colaboramos en todo o que podemos, porque entendemos que ten moitísima repercusión para o pobo. Eu penso que, bueno, pois toda esta repercusión que se ve nos medios, eu penso que non é mala para Burela, ao contrario, que é moi boa. A parte, bueno, como dixo o señor Pillado, co éxito de encima deportivo que tuvemos, pois a verdade que non, quer decir, monta unha pista nova, evidentemente causa trastorno nos horarios de uso do pabellón, pero eu penso que o retorno que ten esta organización, esta repercusión que lle dá ao pobo, eu penso que xustifica máis que de sobra, pois bueno, un día se tiña que aplazar un adestamento ou que se tiña que ir entrenar a outro lado. Quer decir, nosotros neste caso, cando adquirimos o compromiso coa Federación de Española de Fútbol para acoller este campeonato, evidentemente unha das condicións é que hai que poñerlle a disposición a instalación. Entón, eu, sinceramente, non entendo moi ben esta pregunta. E, bueno, con respecto a eso, aproveitando, pois, bueno, pois dicir que o campeonato saleu moi ben, que recibimos a felicitación por parte tanto da Real Federación Española de Fútbol como a da Galega pola colaboración que tuvo o Concello, como eu entendo que non pode ser de outra maneira,
e xa digo, evidentemente, causa algún que outro, digamos, trastorno no desarrollo normal das actividades, pero penso que isto é o normal dun campeonato deste tipo. Moi ben. Bueno, eu penso que imposición non houbo, o que sí houbo bastante conversa entre o Concello e a Federación para resolver da mellor maneira posible todo o que pudera suceder. Tivemos reunións aquí tanto de seguridade como de organización con moitos membros, tanto da Federación como de Policía Local como de Guardia Civil e Autonómica. Bueno, tivemos aquí, pois, penso que un acordo formal de como levar todo para adiante. É un evento extraordinario, non hai ningún tipo de imposición, por lo menos que eu notara, no aspecto formal de traer esa cuestión para aquí. O que sí é que é necesario facer unha combinada e prepararse entre todos, eles na súa responsabilidade, penso que o fixeron bastante ben esta vez. Nosotros cumplimos co que podemos cumplir, non vamos gastar moitos cartos, pero sí apoiar o campeonato sin vernos para nada mermaos na cuestión da liberdade de tomar decisións, o sea, estuvemos sempre colaborando. Con respecto a isto, é certo que temos poucas instalacións deportivas acordes cas necesidades que ten Burela. Outra, tivemos a visita de responsables da Xunta nas diferentes escolas e, bueno, plantéxelles que cubran as pistas polideportivas, algunha me parece que van a facer, e realmente que leven adiante un proxecto que había, por exemplo, no IES Perdouro, que traía consigo casi non un pabellón, pero unha especie de pabellón funcional. Todas esas cosas estánse reclamando, pero despois que veñan a Burela acontecementos deportivos como é a Supercopa ou outros que pode haber, penso que merece moito a pena en todos os aspectos, non solamente no deportivo, sino tamén no que arrastra consigo na coñecemento de causa de onde saliu en todos os medios Burela esos días, en todos os medios, en todas as televisións, eso dalle penso que moito protagonismo ao noso povo. Eu non notei, digo yo de verdade, non notei para nada ninguna imposición. Con respecto a cando se vai rematar a 642, esa é a pregunta que queremos saber todos. Realmente, pues, estamos todos interesados. Hai un problema agora, está ali co drenaxe, o drenaxe é unha teñen que localizar onde estaba a rotura, que foi que filtrou auga para fazer a bolsa que reventou posteriormente, e, bueno, están compactando esa na estrada, eu penso que, según me dixeron, que non van a tardar moito en recuperar outro carril, e despois o drenaxe, que é o que máis les preocupa, ver como poden acometelo da mellor maneira posible, con todas as garantías de seguridade e funcionamento. Bueno, de colocar contenedores de tal maneira que non molesten nunca é imposible. Agora, hai que mirar aqueles que non sexan determinantes nos cruces ou que quiten moita visibilidade, é certo. Pero xa se mirou, nos puntos concretos que usted sinala de Pardo Bazán, xa se mirou unha solución. Pero non é doado, porque se se saca dun lado pode ser noutro, pero nese outro vai molestar. Se non é dunha forma indirecta, vai ser directa a xente. Por tanto, estáse mirando, que iso é algo así. Hai que organizalo e hai que pensar a ver como se pode facer da mellor maneira. As farolas, cando se apagan todas nunha calle, non significa que estén estropeadas as farolas, significa que saltou un automático por unha razón. Se hai trono, pode ser por trono, pode ser unha subida de tren, pode ser o que sexa. Pero eso resolvese inmediatamente. O día seguinte xa que se detecta, xa se poñen a andar. Outra cousa son as farolas cando parpadean ou todo eso, que eso sí, que significa que hai que sustituílas inmediatamente. Facer unha reunión con afectados de torrentes, espero facela cando haxa pues, prácticamente cando esteña todo moi que xa teña casi no final ca partes finais para ter unha conversa con todos eles e ver como se pode afectar a todo eso. Eso sí que hai que facelo, pero é mellor agardar cando teñamos xa suficiente información para poder dala con todas as garantías e que poder responder a todas as preguntas. O alumiado daqui, é verdad, houve acontecemento aí a semana pasada, ou fai 2 semanas, pero non creo que fora pola falta de luz, aunque pode favorecer. Aí viron sacando cartas, foron por el. Bueno, pois a verdade é que sí que hai, agora mesmo, notase que hai unha zona que está sin cubrir. Bueno, pois non hai ningún problema en colocar algo que ilumine un pouco esa zona. O Banco do Perdouro substituirase o antes posible, non sei, non tiña noción de que no fondo do instituto, ali no... Onde é?
Ali, no, bueno, pues xa non hai ningún problema. Vehículos abandonados é certo, é certo que hai vehículos abandonados aquí mismo, no de Rosalía de Castro. Hai unha furgoneta que, bueno, pero todo está controlado, esas cosas está levando o técnico de medio ambiente, está levando o procedimento para que os donos podan sacarlos. Sí, é verdade que están abandonados, máis que poden aparecer. Concello, segar o paseo, bueno, de momento penso que é algo prematuro, xa virá a época de segar porque agora pode haber, pero comparativamente co que vai haber na primavera, que é cando hai que segar, pois a mellor agardar un pouco, penso eu, que non facer unha sega en balde, porque dentro de pouco tempo hai que volver a facela. Socorristas, isto xa foi un trámite administrativo, xa está solucionado. Na número 50, descoñezo eso, non sei que pasa con esa caseta que está delimitada, non sei, descoñezo, contestolle na seguinte ou ven usted por aquí sin problema ningún, xa nos enteraremos porque non o sei. Dice na número 50 do Arcade Pardiñas, que é unha caseta que está lindando con... que ten que sacala. Pero entonces non é cuestión do Concello, é cuestión do xulgado, mellor, digo eu, porque se é unha sentencia judicial, quen ten que obligar é o xulgado. Bueno, xa está, xa sei onde é. Perfecto. É certo, é o número 50, non sabe aí agora. Pouca policía local, é certo. É certo. Temos agora 7 gardas municipais, dos cuales vai xubilaron, quedan 6. E dos 6 houve unhas baixas aí durante moito tempo. É verdade, notase a falta de presencia da policía local en Burela. Agora xa hai dúas persoas que van a ser contratadas porque están na academia rematando o curso e xa teñen aquí, xa se buscou o uniforme e todo o contido que deben de ter, van vir 2 persoas máis. Por tanto, pasaremos de 6 a 8 en pouco tempo. E despois, bueno, é certo que dice que se nota a falta de... En RIL, cando se vai a facer? Bueno, isto está no trámite, sí que se vai a facer. Non vai ser ninguna promesa incumplida, foi derivado de un proceso de licitación. No proceso de licitación, pois houve que reclamar, houve que refacer unha serie de cuestións para que cumpliran os requisitos que se exixían, e non é outra cosa máis que un problema de licitación, que está tramitando a licitación, pero sí que se vai a facer. Eso é algo que xa está seguro. Bueno, pois non habendo